Entroido, temos aquí o noso amigo Maximino cunha mesa que nos puxeron aquí a nosa compañeira María Arufe de produción, que fixemos aquí filloas, orellas, non falta de nada, Maximino. Como nos vamos a poñer cando terminemos isto, Sacho, digo eu, que teño unha fame estas horas que non podo comigo. A ver, Maximino, se queremos recordar contigo como se celebraba o Entroido, porque, primeira dúbida, antes a xente tamén se disfrazaba? Sí, bueno, fai 60 anos ou 70 que estamos falando, disfrazábase moitísima xente tamén, sobre todo rapaces, ou non tan rapaces, pero daquela non había os bazares para ir comprar as caretas, entonces cada rapaz facía a súa careta. Normalmente, isto que vedes aquí está feito dun cartón, pero daquela incluso as cartulinas non existían, entonces das caixas dos zapatos se facían os buratiños e se poñía a careta. O sea, as caretas, normalmente, cada rapaz facía a súa, non se facían todas iguales, porque senón, claro. Entonces o mérito nas aldeas, porque eu criei-me nunha aldea, era vestirse de entroidos e correr o entroido. O entroido corríase por toda a aldea ou por toda a parroquia, hasta onde podías chegar. Entón, os rapaces, e os non tan rapaces, como dixen antes, iban cas súas caretas postas e ca roupa máis bella que podían buscar na casa. Aquí vedes un montón de roupa bella. Pois isto todo non se tiraba. Hoxe se tira só o contenedor, non se tiraba porque se usaba o día do entroido. Entón, todo o mundo se disfrazaba. Que bueno, o sea, roupa. Que agora a xente se disfraza de superhéroe e antes a xente collíase as cousas bellas e xa está. Normalmente sempre se disfrazaba con roupa bella, porque non era o que hai hoxe é ir a un bazar e comprar un uniforme ou comprar un vestido. Eso non existía, entón a fabricación era sempre caseira. Eu recordo que sendo un neno na escola organizábanse unhas veladas nas cuales recitábamos versos e cousas e tamén poñíamos caretas e poñíamos a roupa normalmente un de cura, ou de médico, ou de abogado, había de todo. Eso te iba a preguntar, cal era como a temática do Entroido? A temática sempre... O sea, que vos inspiraba así para facer as caretas, para facer os disfraces? A temática sigue habendo hoxe un pouco nas máscaras nos pueblos. É, digamos, unha crítica ao que ocorreu durante o ano. Incluso se nombra de centas personas que non lle gusta moito, porque, claro, descúbrense algúns secretos que durante o ano pois estaban guardados nunha hucha e despois o día do Entroido van ali a botar o sermón, que estaba moito de moda. O padre que iba a botar o sermón ali nun púlpito, no Entroido, pois contaba cousiñas que pasaban na aldea, que a veces non eran gratas. Aí tiña que liarse non eran gratas pos oídos de todos. Claro, aí tiña que liarse, non? Eso era a crítica que, bueno, que existía. Tamén existía outro tema que a xente montada a cabalo, como fan os xenerales da Ulla, que o traballan moito, pois iban pola aldea e pola parroquia, botándolle vivas a cada un dos veciños. Entón, desde o cabalo, botaban aquelas vivas, e o home, pois, sacaba 20 pesos naquele tempo, e entregamos, claro. Maximino, é verdade que lin por aí que hubo un tempo que a xente non se podía disfrazar, antiguamente? Sí, a partir do ano 1939, non era lícito disfrazarse, incluso estaba prohibido. Claro, estábamos na guerra. Despois da guerra, nos anos 50 tamén estaba prohibido, salvo que algunha xente profanaba todo eso. Pero entre o goberno e un pouco tamén a Igrexa, que era contrapartida do tema, pois non era fácil disfrazarse. Había que disfrazarse, pero un pouco encoberto. Entón o Entroido aí, bueno, pois sufreu un pouco. Claro, xa cando tivemos a libertad, como tivemos todos, o Entroido desbocouse, porque gastamos todo o que había perdido atrás. Maximino, que aquí sabes que nos gusta moito falar de comer, aquí temos este chourizo que, por certo, cheira, que alimenta. Que se comía no Entroido daquela? Igual que hoxe. Ah, sí? Comíase demais. Posiblemente demais. Por que non me sorprende? Porque eu recordo que cando íbamos os rapaces por as aldeas, había orellas en todos lados e filloas. Ah, sí, tamén se comían orellas a daquela. O problema é que había que baixar a careta para comer ou subirla para arriba. Entón a careta levaba la posta aquí, pero como non sabían que eras, entonces había que meter a filloa por debaixo, as caretas levaban unha goma por atrás, como vedes, ves? Sí. Estas caretas iban con unha goma que estiraba para poder
para poder subila ou baixala, non era? Entón, cando che daban fillós ou che daban eso, para comela, levantábala para baixo e facías o de comer. Entón, o de comer no Entroido sempre foi moi forte. Que non faltaba nunha aldea galega o martes de Entroido? Sobre todo, non faltaba nunca as filloas nin as orellas. Pero tamén o porco estaba moi bendito nese tempo, porque no mes de San Martiño se mataban os porcos, entón había carne por todos os lados. A carne era un paraíso de comer carne, todo o mundo tiña carne. O cocido, chourizo... Chourizos, carne, isto que vedes aquí, había en todas as casas, entón, bueno, a xente aproveitaba... Por máis facía frío tamén, era un momento aí que facía frío, non? Entón había que entrar ao corpo que fora. Hoxe, seguimos comendo carne, porque así temos cocidos e existe todo, pero daquela, fai moitos anos atrás, inventaron a cuaresma, precisamente, para purgarse de toda esa carne que habíamos comido no Entroido. Imagínate que a cuaresma ahora empeza a partir do miércoles, empeza a cuaresma, e non se podía comer carne. Claro. Porque xa estaban cheos de comer carne, ibas ao peixe, ao marisco, esas cousas, que a cuaresma non era tan mala, hombre, porque o Cal é o recordo máis bonito que tes ti, Massimino, do Entroido, de neno? Que aún sempre se lle queda así algunha imaxe, algún... O recordo máis grande que teño era na escola. As veladas que organizaba unha maestra que tuvemos, que montamos un escenario, e os rapaces salían ali a recitar versos e a facer cousas do Entroido, vestidos con caretas e con todo. E para min eso foi unha época moi boa, o dos nenos, porque xa de maiores calquera fai as súas cousas, porque todos temos unha roupa, pero os nenos que fagan cousas desas no Entroido, pois para min é moi significativo. Iso nunca se esquece.